pareceume unha obra de oficio, de escritora. Eu tiña claro que fora escrita por unha muller. Despois parecía moi interesante nela a loita de clases que se percibía entre as dúas personaxes protagonistas. Despois, gustoume, por suposto, a homenaxe ás escritoras inglesas do século XIX, a ambientación, estaba todo moi ben documentado. Como docente tamén me parece que daba moito xogo, non, para poder traballar con ela nas aulas, non? Pero despois tiña uns momentos que a mí me cautivaron especialmente porque é moi divertida, ou seja, ten aí piscadelas de verdadeiro tronche, pois que non vos vou contar para non desvelárvolas, pero que vos recomendo que a leades para poder disfrutar delas tamén. Abriches unha porta de par en par, unha porta que nin que